E despois non queren que poña a boina. Acabo de ler que a Praia das Catedrais está de primeira na lista das mellores de España. É como a sexta do planeta. De todos modos, nunca se podería retirar ali o Papa. Cando baixa a marea, aquilo parece a Quinta Avenida de Nova York en hora punta. Por certo, se alguén quixera votar a Benedito XVI do seu novo fogar, recomendaríalle a asesoría da señora Aurelia Rei, para que lle axude a impedir o desafiuzamento. De todos modos, visto en Italia, tras o resultado das eleccións, todos deberíamos ter cuidado coa voz das nosas conciencias. Don Pepito Grillo, o candidato, despertou as alertas acerca dun sistema democrático en perigo. Estes días no meu circuito de compañeiros comentamos unha noticia. Oye, e logo, se a prensa afirma algo como certo dunha persona, como sabes se iso que din é verdad? Porque se realmente certo é bo, aínda bueno. Pero se é unha mentira, unha calumnia ou unha pedra que che lanzan, como te defendes? Non viñan nada mal un par de principios éticos en calquera páxina dos xornais, nas radios e nas televisións, para que teñamos datos contrastados antes de dalos a coñecer. Pero tamén é certo que necesitamos vidas rectas e sinxelas dos protagonistas da información. Creo que iso é máis duro, máis complicado. Se facemos paiasadas, somos candidatos a calquera circo. Se dicimos a verdade, tal vez non lle guste a alguén oílo, pero non hai nada como o placer de sentirse auténtico.